Unha das habilidades básicas para a traducción do grego consiste en saber trasladar correctamente o valor dos casos a outra lingua. Nesta tábua podemos ver unhas equivalencias fundamentais como punto de partida para a traducción. O nominativo básicamente é o caso do suxeito ou o atributo. Este último valor aparece cando vai nunha frase co verbo imi. O acusativo representa o obxecto directo dunha oración, e dicir, o seu complemento natural. O xenitivo é o complemento do nome e normalmente tradúcese precedido da preposición de. O dativo equivale ao complemento indirecto e adoítase traducir acompañado das preposicións a ou para. Aquí temos un exemplo dos dous usos do nominativo. No primeiro, ge core é o suxeito da oración. A moza lé. No outro exemplo, core é o atributo do verbo eimi. A terceira persona singular do verbo eimi é esti. Esa é unha moza. No seguinte exemplo, o substantivo coren atópase en caso acusativo e, portanto, é o objeto directo do verbo. Vexo a moza. Estes son dous exemplos do sustantivo en caso xenitivo. Nas dúas frases trátase de complemento do nome. Por tanto, tradúcese precedido da preposición de O libro da moza, o pai da moza. O dativo é o caso do complemento indirecto. É a doita traducirse acompañado das preposicións a ou para. A primeira frase pode traducirse por dou un agasallo á moza e a segunda, escribo unha carta á moza. Cando o caso úsase como complemento dunha preposición, é dicir, cando se trata dunha palabra dentro dun sintagma preposicional, o seu significado non se corresponde coa táboa que acabamos de explicar, senón que normalmente transformase en complemento circunstancial, cuxa traducción está determinada polo significado da preposición. Por exemplo, O substantivo coren está dentro do sintagma preposicional e automáticamente convertese todo ese sintagma nun complemento circunstancial. Eu vou cara a moza. Fíxate que a pesar de ir o substantivo acusativo non funciona de complemento directo porque atópase dentro do sintagma preposicional. O vocativo en grego antigo non se considera unha función sintáctica no sentido tradicional, xa que non desempeña un papel na estructura de oración como suxeito, obxecto, etc. En cambio, o vocativo ten unha función apelativa ou exhortativa. Úsase para dirixirse directamente a alguén ou algo a miúdo para chamar a atención ou dar unha orden. Equivaldría, por tanto, a unha elevación da voz, a un signo de admiración. Ademais, o vocativo adoita aparecer aillado do resto da oración, Mediante comas é se usar a partícula O en conversacións e discursos. Por exemplo, na frase O Sócrates, acúeis? Sócrates, estás a escoitar? Sócrates está en vocativo e úsase para dirixirse directamente a Sócrates.